as distintas documentacións que aparecen é que se fixeron cantidade de tipoloxías de distintas embarcacións. Estamos falando de balandros, estamos falando de goletas, estamos falando de bucetas, de botes, de paquebotes, de motonaves, de motoveleiros, de sancosmeiros, sobre todo, non? Que é o barco típico da nosa ría, que ten unhas características moi especiais tamén, é dicir, que no fixo eu creo que estaba pensando especificamente nas características que ten a nosa ría, non? Son barcos de carga que se utilizaron para carga, cunha quilla moi pequena para navegar con aguas pouco profundas, pero ao mesmo tempo os barcos que se chaman moi barrigudos, non? Moi anchos, para o tema de ter ao mellor 8 metros de eslora, pois ao mellor tiña 3,75 de manga, é dicir, iso quere dicir que eran barcos moi anchos, o que che daba unha moi boa capacidade para cargar distintos elementos para transportar, non? E ao mesmo tempo pois eran os barcos típicos para levar xente dende a zona de Outes, da barquiña de Outes, á barquiña de Noia, non? Atravesaban ese punto da desembocadura do río Tambre, un dos espacios máis estreitos, porque a xente de Outes pois levaba as súas mercancías, as súas temas agrícolas para os mercados de Noia. Teñen contado que levaron desde xente a temas agrícolas, gando para vender en distintas zonas, que era un barco moi demandado, non? No seu momento levaba eran a vela, un tipo de vela latina, non? Despois foi a remos moito tempo, e despois incluso levou motores a ión, é dicir, funcionou con distintas motorizacións, non? Pero bueno, estamos falando dende barcos pequenos como botes de 4 ou 5 metros hasta motoveleiros e motonaves de hasta 36 e 40 metros. Eran barcos moi potentes que se fixeron dende o asteleiro aquí de Becerra aos asteleiros da zona de Espiñeiro, a zona de xurisdición. Aquí é que as sagas familiares que existiron aquí en todo Outes, non? Levan os nomes dos propios asteleiros, non? Os do Jaribaya, os do Ciprián, os do Domingos de Andrés, os do Cacharulo, os do Patelo, é dicir, todas esas sagas familiares pois fixeron distintas embarcacións. Incluso podemos comentar un dos últimos, da saga de Amado, non? Que ainda ten o seu asteleiro aquí, que no ano 96, se non me equivoco, ainda fixo unha réplica da Santa María, da caravela da Santa María, no ano 96. Foi por un encargo especial dun empresario de Santiago de Compostela que ten negocios no sur de Tenerife e quería unha embarcación pois, de paseo, de ocio, de turismo para a zona de Tenerife, non? Bueno, e fixeronlle aquí unha caravela, eu vin fotos, non a vin en directo, pero vin fotos, era unha réplica, pero unha réplica espectacular. É que creo que tiña unha capacidade de navegación, pero perfecta, levaron desde aquí navegando para Tenerife, para as Islas Canarias. E a partir de aí estuvo varios anos en Tenerife e despois ainda colleron e dicen, mira, vamos a navegar con ela. E creo que chegaron a Filipinas con ela, ca caravela, ca réplica da caravela, co nome de La Gallega. Levaba o nome de La Gallega. E estuveron na Bahía de Cook, en Filipinas, na zona de Filipinas, pero de aí non voltou. Parece ser que tuvo algún problema, parece ser que afundeu ali na zona de Filipinas, e polo que eu teño, polo que se conta, é que ora forma parte como se fora un espacio natural na Bahía de Filipinas. É dicir, que son historias, non? De embarcacións de aquí que son moi interesantes tanto para poder contalas e un pouco rememoralas.